A Casa dos Bicos, localizada no bairro de Alfama. A Casa dos Bicos é un dos edificios máis representativos da arquitectura civil renascentista en Portugal. O seu nome provén da decoración da fachada, é revestida con pedras con ponta de diamante. Curiosamente, o seu propietario pretendía que fose coñecida como Casa dos Diamantes, emulando o nome do edificio que a inspirou, o Palacio dos Diamantes de Ferrara, mas o povo, sempre astuto, bautizoua bautizoua como Casa dos Bicos e é con ese nome que entrou para a historia. Data de 1523, mandada construir por Bras de Albuquerque. Foi parcialmente destruída pelo terremoto de Lisboa en 1755, perdendo os pisos superiores. Finalmente, vendida pela familia Albuquerque en 1973, sirviu como armazén de bacallau, pasando posteriormente para dominio público e sendo reconstruída en 1983. Bom, é un dos 5 locais do Museo de Lisboa, onde están expostas pezas arqueolóxicas relevantes da época romana, da época musulmana e outras até o século XVIII. Actualmente a súa propietaria, a Cámara Municipal de Lisboa, se deu a utilización dos pisos superiores a Fundación José Saramago, creada pelo Premio Nobel, e aquí ten sede.